Ola, boas, son Iker Calvo e hoxe vamos a falar sobre un libro que me recomendou un amigo. Este. Titúlase 22 segundos. Está escrito por Eva Mejuto. 22 segundos contanos a historia dun mozo transexual que se fai un blog para ensinarlle a todo o mundo o que el denomina como unha viaxe cara a min mesmo, referíndose así á súa época de tránsito. A historia de Alex comeza cando el xera un cativo, xa que recibía insultos e menosprezos dos seus compañeros de clase, e tamén de xente cercana a él, debido a que naceu nun corpo que non era o axeitado para él. Pero Alex conseguiu seguir adiante grazas a tres persoas: seu avó, o máis importante do mundo para él, súa nai e Maisana, o que ela consideraba como a súa alma xemelga. Este libro pretende meterte no papel desas persoas que foron e son discriminadas pola sociedade, e incluso tratadas como enfermos mentales. Dende o meu punto de vista, este libro é moi necesario, porque é moi importante falar desos temas de sexualidade para que todo o mundo sepa o sufrimento polo que están a pasar estas persoas. Por último, dicir que é un libro bastante curto e que, ao meu parecer, é moi sinxelo de ler, o que fai que sea unha lectura moi entretida e que poidas ler tranquilamente nunha tarde. Tamén dicir que yo recomendo a todas as persoas de calquera idade, porque, como xa dixen, é moi sinxelo e podes aprender moitísimas cousas dele.